Moi boas, Pablo. Hola, Celsa. Bos Hola, días. bos días. Entón, Pablo, preséntanos un pouquiño a túa familia e a túa aldea aquí en Lobios. Que nos podes decir ao respecto? Bueno, pois atopámonos aquí na aldea de Puxedo, localizada na montaña do Xurés, en pleno parque natural, tamén declarado Reserva da Biosfera fai 6 anos. Esta é unha aldea típica tradicional galega. Estamos agora mesmo na Eira da Cruz, unha antiga eira onde se mallaba o centeo. Temos o noso carón, os hórreos, onde se guardaba o millo, onde se secaba o millo, non? Que depois se empregaba para o gando e para o pan, para facer o pan no forno comunal. E, bueno, temos unha pequena explotación por un lado de carne, por outro lado tamén de produtos da horta, non? Que cultivamos aquí, unha explotación familiar. E, bueno, miña nai un pouco Celsa, a que se dedica a cuidar todo isto, ela che poderá explicar un pouco pois os diferentes produtos que se dan aquí na zona, non? Sí, Celsa, que nos podes contar dos teus produtos que Bueno. con tanto mimo coidas ao longo do ano? Que nos podes Bueno, decir? pois temos varios produtos, uns dunha temporada, outros doutra. Agora no inverno temos os chourizos, as patatas, os grelos, as berzas, as castañas, as noces, estas cousas así. E despois, máis adiante, pois ven os produtos da horta, máis as ensaladas, os tomates, todo eso. Pero, digo eu, por que crees ti que a xente pode estar interesada en comprar os teus produtos? Que teñen de bo os teus produtos? Bueno, pois eu creo que son os produtos naturales que non levan químicas e que se crían artesanalmente como facían xa os nosos abuelos e todo, entón, pois creo que son os produtos bons. Pero, e con que os regas? Hai auga fresca? Con auga de regadío, todo Sí. auga a pé, auga que ven do monte, unha auga limpia, sin contaminación, sin nada. Os abonos tamén son naturales. Estes produtos tamén os consumides vos na vosa familia? Sí, claro, isto é para autoconsumo tamén, claro. Son os mesmos que consumimos nós. E, por exemplo, as noces e as castañas, onde as recolledes? No monte. Hai soutos aquí, Soutos. aquí na arredor hai uns soutos bastante importantes de castaña, de castiñeiros centenarios, non? Que bueno, ten unha calidade de castaña moi boa. E penso que é un produto que na nosa zona pois hai que promocionar porque creo que ten moi boa calidade e que é un produto de futuro, non? Os soutos que coidaron durante tantos séculos os nosos antergos, pois penso que temos que seguir dándolle continuidade para que non se perdan e para que haxa vida neles. E vos convidades a xente que veña a visitaros? Por suposto, que o veñan a visitar, que este é unha zona moi bonita, que ten un patrimonio cultural, un patrimonio histórico, un patrimonio arqueolóxico, un patrimonio natural, pois moi bonito e que merece a pena visitar, é dicir, complementar un pouco o que son as actividades rurais que aquí se poden ver, un pouco, pois aquí podes ver pastar o gando, podes ver a xente traballando nas súas fincas, podes ver os oficios tradicionais e podes tamén coñecer un pouco a nosa paisaxe e o noso patrimonio etnográfico que é moi variado e moi rico. Entonces, por suposto, as actividades agrarias e turísticas pois son o futuro da zona. Pois me entran a mí moitas ganas de vir de vez en cando por aquí a visitar a esta maravillosa familia, este maravilloso lugar. Estás convidado sempre que queiras e por suposto, convidar a toda a xente que queira vir a visitarnos porque a verdade é que hai moito que mostrar e nós estamos a disposición. Moitas gracias. A usted.